Vale. Vale. Nada, perdón, que retrasamos un pouco que estábamos ordenando toda a tabla. Cando queirades, xa podemos comenzar o debate, así que a tua primeira palabra xa empezamos o tempo. Vou comenzar xa. Sí, cando queres, claro. Xa está. Eu son Martín, este verán estive traballando nun bar na miña zona. Este tipo de situacións son os que me atopaba todos os días no verán e a verdade é que é bastante insoportable. Quero comezar falando sobre a economía. Máis tarde vou pasar a falar sobre aspectos nos espazos naturais e, por último, vou rematar falando sobre factores que afectan na cidade. O noso grupo está a favor de que o turismo é un problema aquí en Galicia e primeiro vou comezar falando sobre a subida do prezo na vivenda. Según o Estatuto Nacional de Economía de España, en Santiago de Compostela, en marzo de 2016, o metro cuadrado na vivenda valía 1.700 euros. O dato máis actual que temos, que é en enero de 2025, ronda os 2.000 euros. Isto quere dicir unha diferencia de 300 euros en só 9 anos. Aquí temos outro dato, que nesa diferenza de precio, o 21,3% só dase entre maio de 2023 e maio de 2024. Algo que, a verdade, é bastante impactante porque supón que temos un 20% máis de subida nos prezos que no resto de España, que o seu promedio é o 1,3%. Quero seguir comentando a subida do prezo na hostalaría. É verdade que hai moito abarrotamento nos locais, pero isto tamén é algo recíproco que nos aproveitamos cos cartos que deixan os turistas. Isto os hosteleiros aproveitan para encarecer o produto. Entón, quero deixar outro dato, que en 2010 un café, máis ou menos, podría valer, €1. Hoxe, en 2025, en Vigo, aquí, chega a valer 1,90 ou máis. Pasando sobre o tema dos espazos naturais, quero falar sobre a sobrecarga, o abarrotamento da xente nestes sitios. A saturación e o deterioro están deixando unha moi mala fama nestes lugares. Entón, moita xente decide non volver e deixar moitas críticas que non son agradáveis para a nosa terra. Falando un pouco máis sobre a cidade, temos a mala xestión dos residuos. En verán fanse moitas festas, botellóns, moita xente vai á praia, como ben dixen antes, a lugares de interese turístico ou espazos naturais. Isto, ao saturarse, moita xente, por desgraza, o ser humano, somos un ser vivo que tende a ensuciar moito as cousas, con defecto noso. Isto é bastante antixénico. Entón, se cada un de nós empezamos a tirar botellas pola rúa, ademais, isto acaba colapsándose. Isto quere dicir que os concellos non son capaces de regular a recollida destes mismos. Aparte de ser totalmente antixénico, tamén pode afectar ao resto da xente que vive ali, por exemplo, con mal olor. Por último, quero acabar falando sobre o tráfico. Cando unha persoa, por exemplo, que ven de Londres e aterriza aquí en Santiago, tende a alquilar un coche uns días para visitar Lemazoa e demais. Isto quere dicir que canto máis automóviles que temos aquí en Galicia, por exemplo, menos prazas de aparcamento temos. Se unha persoa que non posúe un garaxe na súa casa, isto é un problema, porque se ti chegas a casa e hai un montón de coches aparcados en frente da tua rúa, tens que aparcar máis lejos. Isto quere dicir que tens que ir máis longe a aparcar, retrásaste e demais. Isto non favorece a xente que vive aquí. Tamén provoca moitos atascos e moita contaminación acústica. Quere dicir, se estás nun atasco hai moita xente que tende a pitar e sobre todo se estás en frente da tua casa, non é de agrado que estás escoitando o ronroneo todo o día. Tamén
supón pois un retraso nos servicios. Pode ser, non sei, se na saída de Coruña, por exemplo, se un atasco moi grande quere pasar a ambulancia e non pode porque é demasiada xente e non enténdese, por exemplo, nun desapartado, pois non pode pasar a ambulancia. Con isto acabaría. Moitas gracias. Hoxe, con esta balanza, representaremos os beneficios e as desventajas que ten a masificación turística, permitíndonos ver que influe máis a nosa terra Galiza, as ventajas ou as desventajas disto. Antes de comenzar este debate, é necesario deixar algunhas cousas claras, xa que, na nosa opinión, o concepto da masificación é algo completamente subjetivo, xa que cada persoa pode pensar algo completamente diferente. Por que decimos isto? O explicaremos con un fácil exemplo. Se unha persoa que vai caminhando pola rúa pregúntase se para él ese lugar está masificado, te pode dar dos opcións de resposta. Pode decir que sí, que para él se cae un exceso de xente notorio, ou pode decir que non hai tantas persoas. Hola, son Alba, e con o meu equipo defenderemos a postura en contra coa pregunta que se nos formula. A masificación turística é un problema para Galiza? Ben, recalcamos o anterior. Recalcamos o anterior, xa que é fundamental para o debate coñecer os conceptos. Consideramos que non ten moito sentido facer un debate sobre algo que, objetivamente, é subjetivo. Polo que queremos dirixir a conversación non tanto pola parte da masificación, senón que máis pola parte do turismo, que creemos que é un concepto máis importante. Para defender a nosa postura, temos unha tesis fixa e os nosos tres argumentos sólidos, que explicaremos a continuación. A nosa tesis: o turismo non é un obstáculo, senón unha fiestra hacia a nosa cultura. E os nosos tres argumentos que sintetizan esta tesis. O noso primeiro argumento: o motor económico. O turismo son un papel fundamental como o motor económico, impulsando o desenvolvemento económico dunha rexión e xerando unha ampla gama de beneficios. A súa importancia ven na capacidade de xerar ingresos significativos a través de diversas vías, como o gasto de alojamento, comidas, transporte, actividades e compras. Estes ingresos non só benefician directamente aos negocios turísticos, senón que tamén a outros sectores da economía, como o comercio local, a agricultura e a industria de servizos, tamén fomenta o desenvolvemento de infraestructuras como estradas ou aeroportos. O noso segundo argumento, chamado promoción. A promoción ajudará a coñecer a Galiza a nivel internacional, o que pode traer inversións e fomentar o desarrollo económico. Ademais, a promoción internacional abre canles de comunicación valiosas que permiten que Galiza estableza relacións con outros países e rexións. Estas relacións poden facilitar o intercambio de coñecementos, tecnoloxías e boas prácticas, o que a súa vez contribúe a mellorar a nosa calidade de vida, a dos galegos, fomentando a innovación dos sectores económicos. É o noso terceiro argumento, pero non menos importante. A oportunidade de desarrollo local, ou simplemente o desarrollo local. Ao haber máis turistas na nosa comunidade, necesitamos a creación de empleos directos e indirectos, en diversos sectores, como a hostelería, restauración, e impulsa a inversión de servizos que nos benefician, tanto a nós como aos turistas, como mellorar nas carreteras, comunicacións e ofertas de ocio. Pero non só temos a nosa tese e os nosos argumentos fixos, senón que os meus compañeros, Sergio e Kira, farán unha serie de evidencias e afirmacións que corresponden a cada un dos argumentos ditos.
e que farán darnos conta de todas as ventajas que nos proporciona o turismo e a visibilidade que nos aporta. A continuación deste debate reflexionaremos sobre os beneficios do turismo que necesitamos para Galicia. Demostraremos que isto non é só unha idea ou unha opinión, senón un beneficio e unha realidade que lle daremos visibilidade para as nosas generacións futuras, para que sigan apostando polo turismo. Por último, quería rematar facendo un breve esquema resumen sobre a nosa tesis e os nosos 3 argumentos. Como repetía antes, a nosa tesis sólida é o turismo non é un obstáculo, senón unha festra hacia a nosa cultura. E os nosos 3 argumentos sólidos que a sintetizan. O primer argumento, motor económico, impulsando o desenvolvemento económico dunha región e xerando unha ampla gama de beneficios. O noso segundo argumento, a proporción, ajudar a coñecer a Galiza a nivel internacional que pode traer inversións e fomentar o desarrollo económico. E o noso tercer argumento, oportunidade de desarrollo local. Ao haber máis turistas na nosa comunidade, necesitamos a creación de empleos directos e indirectos en diversos sectores. Por último, quería formularlle unha simple pregunta. Se o turismo é un problema, deberíamos prohibilo? E por onde empezamos? Por ti? Moitas grazas. Hola, chamame Blanco e vou a empezar a miña refutación a favor de que o turismo é un problema en Galicia. Podríamos facervos unha pregunta. Por que replicades o da balanza dos compañeros anteriores? Ademais, como ti consideras que un argumento é máis valioso ou válido que outro simplemente por poner unha balanza? É un pouco subxetivo e a subxetividade non está na liña do debate, que debe ser moi obxectivo e claro. Ademais, o que ti dis de crear postos de traballo na hostelería non é un pouco contraproducente, porque, por exemplo, en zonas moi turísticas como Sanxenxo ou as Rías Baixas limitas na creación de emprego, porque se ven que a hostelería é o máis demandado, debilítase certos sectores como as peluquerías, os comercios, as fruterías, etc. Que é algo que a economía necesita para diversificarse e así ter unha base máis sólida. E así non depender do turismo, como está pasando ademais en España e Galiza, debería diferenciarse e ver o que está mal para así poder mellorar e ser unha mellor nación. Ademais, isto pode ser moi peligroso, porque, por exemplo, como unha mala centralización de certos sectores a explotación destes é Arabia Saudí co petróleo ou Venezuela, que, por exemplo, o seu PIB depende do 80% deste. E agora intenta diversificarse en máis áreas como o turismo, pero non está conseguendo de unha moi boa forma porque estes non son atractivos. Credes que Galiza se converta nesto un simple sector turístico onde a xente pasa o tempo, senón como unha nación máis grande e con máis diversificación e máis cousas que facer que simplemente ir á praia e tomar unha calle? A que non? Bueno, hasta aquí así a miña refutación e moitas grazas.
mi equipo e máis eu venimos a representar en contra sobre que a masificación turística en Galiza non é un problema. Coa balanza queremos representar o peso que teñen os beneficios e as desventaxas. Queremos recordar a nosa tesis, que o turismo non é un obstáculo, é unha festa cara a nosa cultura. Vou empezar refutando os argumentos dos meus compañeros. Empezan por a subida de precio, onde falan non só da subida de precio na vivenda, senón tamén na hostelería, onde eu vou refutar, porque quero que pensedes nunha cosa. Suben o precio, pero aquí non os habedes parado a pensar en por qué. O turismo é un motor económico, o máis importante de Galiza. E pensade unha cousa, cando un turista vai a un lugar, compra un agasallo para a súa familia, compra comida, e que está facendo? Darnos economía a nós, os galegos. Pero pensade, se iso fai un turista, que pasa cando hai unha masificación? Que os turistas dannos moito máis dinheiro. Por iso, o clúster turístico de Galiza ensina como neste 2024 hemos tido un 6,6% máis de economía, e a economía é a base da terra, porque coa economía facemos un montón de cousas que nos permiten manter a nosa terra Galiza, que tanto nos gusta, estable e dinamita. Como podes comparar a subida de prezos, por exemplo, na vivienda, e como pode ser esa comparación colateral, pode facer un certo dano, por exemplo, a subida dos alimentos contidos? Podes repetir? Como a subida da vivenda pode facer un dano colateral, por exemplo, a subida dos alimentos? Non ten moito que ver, a ver, si, ya se debe ser de inflación, pero como xustificas eso que é prexudicial, que é beneficioso para o noso povo? Porque, como dicía, sí, tedes moita razón. Hai unha subida de precios, pero esta subida de precios se debe a ese motor económico. Ese 6,6% ven incluído con esa subida de precios. A esa subida de precios, esa subida de economía, xunta hace que a economía suba un 6,6%. Vou pasar a refutar o vosso segundo argumento, a sobrecarga nos lugares e as malas reservas. Con o noso segundo argumento, chamado a promoción. Porque cando unha persoa vai a un lugar, aprende sobre a súa cultura, a súa gastronomía e as cousas que nos gustan. E si, pode haber malas reseñas, porque non a todos nos gustan as mesmas cousas, non a todos nos gusta a mesma comida. Pois o mesmo é con Galicia. Non a todos nos gustan os mesmos lugares, ou as mesmas estruturas e a mesma natureza. Alguns van a dar malas reseñas porque non lle gusta unha cosa específica, pero isto non fai nin que cambiemos a nosa cultura, nin fai que as malas reseñas nos teñan que afectar a nós, os galegos, e a nosa cultura que tanto nos gusta. No vosso terceiro argumento de tráfico, tamén falades sobre a contaminación acústica. Pero fixademos nunha cosa, hai un desarrollo local. E isto que é? Máis transportes, que axudan a xente. A que me refiro con isto? Falades sobre o tráfico nas calles, sobre que hai moitos autos. Pero pensad unha cosa, eso non nos afecta, porque non é tan así como pensamos, porque non hai ninguna sobrecarga. Se os turistas non veñen todos concentrados á vez, sí, poden vir moitos e moitos turistas ao ano, pero ao ano están repartidos e non saturan tanto as calles. Sí, pode haber unha saturación, pero que non é tan mala. Moitas grazas. Boas, sen saber, quero falar de dos puntos que dixeron as nosas compañeras. O primeiro, que ten que ver con algo que mencionou da mellora de estruturas, como por exemplo os aeroportos, e tamén quero falar do último punto na refutación 1 da contaminación acústica. Vou empezar polo da mellora de estruturas. Quero dicir que menciona ella como por exemplo a mellora de aeroportos.
Eu quero dicir que non é verdade, non todo se mellora. De hecho, de feito, van moi lentos os procesos de mellora. O sea que, por exemplo, no aeroporto da Coruña non se mellora desde fai moitos anos. Según a Voz de Galicia, desde 2002 especificamente, salvo unha mellora que foi unha compra de pista no 2020. Pero, eso non ten que ver coa propia estructura natural do aeroporto. Tamén quero falar da contaminación acústica, que foi mencionada anteriormente. Quero dicir que sí que afecta moito ao medio natural e a fauna e a flora. O sea que, como dicen, por exemplo, nas illas atlánticas hai moitas aves rurais que están desaparecendo polo propio ruido que xeran os turistas nesas zonas. Aumentou desde 2020 un 200% hacia 2022, que eso acaba con moitas das plantas típicas e dos animais típicos desas zonas. Bueno, tamén quero comentar un segundo. Bueno, quería decir que non sei como podedes comparar a economía co turismo, xa que estes datos que vos dicides, que son a partir de 2020 casi todo, se vense afectados pola pandemia do COVID-19. Entón, podes decir que baixou o turismo e todos os datos, pero es que vense afectados por a pandemia que reduciu moitísimo o turismo en toda España. Bueno, non teño ninguna aportación máis e que acaba a segunda refutación. Hola, soy Clara Rodríguez e veño a facer a segunda refutación en contra, dicindo que a masificación turística en Galiza non é un problema. Vos decides que as melloras son nos lugares. Eso non é verdade. Pero pensade unha cousa. O desarrollo local, o nombrei antes. Isto que se melloran os lugares, se mellora o tráfico, os traballos, os hotéis e todo en xeral. Por iso, o diario Luso Galaico explica que a Xunta de Galicia inverte nas estructuras e non só nas estructuras, senón na natureza para o turismo e a poboación. E por iso decimos que sí que hai melloras nos lugares, porque conseguimos mellorar non só a natureza, evitando a sobreexplotación de recursos e a contaminación. Agora quero recordar os nosos 3 argumentos. Empezando polo primeiro, a promoción. É ensinar a nosa cultura aos demais. Ensinando as cousas que a algúns les pode gustar máis e a outras menos. Por eso, la región habla sobre que 7 millones de turistas han venido este ano a coñecer os nosos lugares e algúns sí que han dado boas reseñas e outras malas, pero isto non nos afecta a nos, os galegos, porque a nosa cultura é nosa e aunque a algúns non lles gusten máis ou outras menos, sempre nunca a vamos a cambiar. Moita xente que ven aquí a Galicia non pode, por exemplo, disfrutar da nosa promoción que facemos da nosa propia terra por culpa desa masificación. É dicir, como ben puxen antes, unha reseña que había,
que non puido disfrutar, por exemplo, das días por un gran abarrotamento de xente que había. Como dixen antes, a xente non ven en estacións concentradas, xa que Galiza non se bonita en verano ou en inverno, senón en todas as estacións do ano. E por iso os turistas non se concentran. Pode haber un pouco máis ou menos, pero que quero recordarles unha cosa que dixo a miña compañera Aroa na apertura. Se vives pola rúa e lle preguntas a dos persoas diferentes se pensan que hai masificación turística na rúa, un lles pode decir que sí e outros lle pode decir que non. Por iso, nos decimos que a masificación turística é un término subxetivo. Unha cousa, quería facerte unha refutación á túa presentación que falas sobre que o motor da economía é o turismo. Para min non estaría ben centralizar a economía só no turismo, xa que Galiza debería ser capaz de vivirse no turismo e estar máis diversificado en certos sectores, máis aparte do turismo. E isto vai ser reflexado coa pandemia do Covid-19. Nos non decimos que o turismo é o único motor económico, hai moitos máis. O que decimos é que o motor económico do turismo é o máis grande, é o maior, pero non é o que leva a toda Galiza. Galiza ten moito máis motores económicos. O que nos decimos é que este é o principal. E ensinamos coa nosa evidencia do clúster turístico de Galicia, onde ensina que xuntando as subidas de precio hubo un aumento do 6,6% na economía, e con nosos tres argumentos e a nosa tesis fixa que o turismo non é un factor, unha fiesta cara a defendemos a nosa idea de que a masificación turística en Galiza non é un problema. Moitas grazas. Podemos ver claramente nesta balanza como é moito maior o peso dos beneficios que das desventaxas. Por iso, sabemos que a masificación turística en Galicia non é un problema, senón un beneficio. E isto o hemos aclarado durante todo este debate, refutando todos e cada un dos argumentos dos compañeros contrincantes, con todos os nosos argumentos, os que pasaré a recordar agora mesmo. 1. Motor económico. 2. Promoción. E 3. Desarrollo laboral. As miñas compañeiras Aroa e Kira explicaron perfectamente o que significa todos e cada un destes argumentos, refutando o que dixo o equipo contrario. Paso a resumir un momento el debate. Empezaron o equipo contrario explicando su tesis y sus argumentos. Y luego siguió a miña compañera Aroa explicando todo a nosa opinión, a tesis e os nosos argumentos. Eles refutaron e a continuación refutou a miña compañeira Kira facendo genial e deixando todo completamente claro. Eles tamén refutaron o noso, pero aún así Kira supo como responder perfectamente a todas e cada unha das súas preguntas. E agora remato eu recordando o igualde que fixo a miña compañeira Aroa. O concepto de masificación é algo completamente subjetivo. Por que dicimos isto? Fácil. Se unha persoa que vai camiñando pola rúa pregúntaslle se para él ese lugar está masificado, pode decir que sí, que hai un exceso de xente. Ou pode dicir que non hai tantas persoas. Tamén, por último, quero recordar a nosa tese. O turismo non é un obstáculo, é unha fiesta cara a nosa cultura. Chámame Camila, moitas gracias. Bos días, chamo Mateo, vou a facer a conclusión
profesión no mesmo equipo. Empezasteis con a balanza, que solo añades o peso cando faléis vosotros, añadendo as cosas malas, que obviamente é unha cosa injusta, porque cando decimos nosotros cosas que obviamente están a nuestro favor, nunca son máis nada, e é unha cosa que tamén sendo injusta. E tamén falasteis da promoción, de que a xente que ven ten malas e boas reseñas, e dixeches que as malas é porque non lle gusta o sitio. E non é por eso, é por abarrotamento, que por eso non poden disfrutar do sitio. E da igual a xente que veña, se a xente que veña non va a usar un uso inadecuado dos espazos naturalmente protegidos, como por exemplo, teño aquí un artigo de El Debate, donde na playa das Catedrais uns turistas levan os anacos de pedra dos arcos, sabendo que é penalizado por a lei, que é ilegal, basicamente. Tamén falas do factor económico, que non cambia a cultura, a xente que ven, pero tamén, canto máis turistas veñen, máis demanda de produto va a haber, e canto máis demanda, máis subida de prezos. Eu vou rematar dicindo que na xusta medida todo pode ser bo, pero no exceso nada pode ser bo. Moitas grazas por escoitar.